Pouco futuro auguran os profesionais á campaña de libre marisqueo que arranca este luns. Ante as malas perspectivas, as confrarías levan anos reclamando a toma de medidas para recuperar a produtividade destas zonas. Apelan á colaboración coa Consellería do Mar para rexenerar os bancos de Cabío e o Boído como movemento de áridos, así como a recuperación das canles de navegación nos lombos do Ulla. Penso que aquí tiñamos que colaborar o que as cofradías e máis o que a Consellería da man. Non estou dicindo que sean solo eles. Nós tamén temos parte da responsabilidade que vivimos desto. Pero é ben fácil, porque o que propoñíamos era remoción de áridos tanto en Cabío como no Boído, de zonas que son improductivas, que antiguamente, polo que digo os mariñeiros de que traballaban por lá, eran productivas antiguamente, e queríamos volver a recuperar. Depois había que facer unha gestión de control polas noites, no que é no verán, que non vayan a roubar, como están indo, porque a día de hoxe non hai un control, e sabemos de sobra que os furtivos ali fan o que lle dá a gana a día de hoxe. E pois nos lombos o que falamos é o tema de facer os canales antigos, facerlos navegables outra vez. Unha porque circularía agua con máis forza por eses lados e os lombos irían desaparecendo pouco a pouco, non acumularía tanta área. Demandan tamén unha rebaixa dos topes establecidos en 15 kilos de berberecho, 5 de ameixa babosa, 5 de xapónica e 2 de fina, para tentar prolongar a campaña. Fronte a estas alternativas está o plan conxunto que propón Mar para que as confrarías xestionen de xeito común o libre marisqueo. A maioría dos pósitos considérano inviable, polo que apelan á Administración a asumir a xestión. Eso vai ser inviable a día de hoxe, porque cada cofradía ten a súa forma de traballar, porque un exemplo, como Ribeira traballa no inverno, porque vale máis a súa ameixa, vai para unha fábrica, e eles que irían traballar no verán. É lógico, eu pediría o mesmo para o meu sector, para a miña cofradía. Capítulo aparte merece a cuestión da vixilancia que está a ser asumida polas confrarías. Solicitan que a Xunta se implique tamén nestas tarefas coa presenza de gardacostas en cada punto de control.